Recorrería el mundo entero contigo. Me pasaría todo el tiempo mirando el firmamento y con tus dedos tapando el sol. Solo si es contigo. Me perdería en una isla contigo. Caminaría de tu mano y ahora... Hola, yo soy Xavi. Hoy vamos a visitar Barcelona. Aquí está Galicia. Collemos un coche ata Vigo collemos un avión ata Cataluña. Cataluña atópase no noroeste de España. Cataluña está formada por catro provincias: Barcelona, Lleida, Tarragona e Girona. Cataluña está bañada polo mar Mediterráneo. Cataluña é unha comunidade bilingüe que falan castelá e catalán. En Cataluña un clima mediterráneo, diferenciando de dous: un clima mediterráneo interior a un clima típico da costa. Caracterízase de invernos temperados e calurosos veranos. As chuvias non son moi abundantes. Todos os meses do ano están por riba dos 20 grados. En Cataluña hai 75 clases de aves, como o galleiteiro, os mouchos e o falcón peregrino. E moitos máis. Hai especies que teñen que controlar por a súa poboación, como os gatos, pombas e xabaríes moi invasoras, como a tartaruga de Florida e a cotorra argentina. En Cataluña hai moitos xardíns con moitas árbores e moitas flores, como a esparraguera, ollo de boi e o gordolobo. Nas altitudes medias predominan os bosques de pino vermello e os prados de varios tipos. Mais arriba predominan os bosques de pino negro. E arriba de todo predominan os paisaxes de roca. En Barcelona hai máis ou menos sobre 5 millóns de persoas. Unha porcentaxe de persoas inmigrantes do 15%. Barcelona ten 1,6 millóns de persoas en 100 km cadrados de superficie. Pau Gasol, xogador profesional da NBA, convertiuse no segundo xogador en xogar na NBA. E no primeiro en xogar na All-Star Game. Gaudí foi un arquitecto español, máximo representante do modernismo catalán. Introduxo novas técnicas de novos materiais, como o seu famoso trencadispeito con pezas de despeito. Toda a súa obra está marcada por as súas 4 pasións: a arquitectura, a natureza, a religión e o amor a Cataluña. Entre 1924 e 2005, 7 das súas obras foron declaradas Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. De elas destaca a Sagrada Familia, o Parque Güell, a Casa Milá e a Casa Vicens. Eduardo Fuset é un escritor, economista, político e científico español. Escribiu varios libros sobre ciencia, tecnoloxía, astronomía e medicina. Elixiu un canal que se chamaba Redes, que trataba de medicina, ciencia, astronomía, entre outros. Sagrada Familia é unha basílica católica ubicada en Barcelona, diseñada por Antonio Gaudí. Foi iniciada en 1882 e aún está en construcción. É un dos monumentos máis visitados en España. É o máximo representante do modernismo catalán. Parque Güell é un parque público con xardíns e elementos arquitectónicos situado na parte alta de Barcelona. Construído entre 1900 e 1914 e diseñado por Gaudí. Camp Nou, recinto deportivo do Fútbol Club Barcelona, catalogado pola UEFA é o máximo distintivo de Europa e o quinto do fútbol do mundo, con aforo de 99.354 espectadores. A Sardana é un baile catalán moi tranquilo, no que se forma un círculo no que todo o mundo pode participar. Está organizado por instrumentos tradicionais. Correfox é un festival
festival no que todo o mundo corre disfrazado de demo, mentras tiran fogos artificiais. Os demos corren alegremente. Un plato típico é o pan tumaca. É un plato moi simple feito con pan, aceite, tomate e sal. Espero que os haya gustado este vídeo. Yo me divertí mucho. Chao.